Hoxe chega ata nosa cociña María Bouzas, unha veterana actriz galega recoñecida máis aló das nosas fronteiras. María contará coa colaboración do noso chef para intentar que os seus fillos se amiguen cun bello inimigo infantil, o peixe. Cansos de que o cheiro a allo se pega as cosas máis como unha lapa, desfacerse del nunca foi máis sinxelo. Pasade ata a cociña. Que tal, amigos? Todo a punto xa para o programa de hoxe. Recibimos hoxe a unha actriz galega desas clásicas clásicas. Se me permitides, é a Catherine Hepburn do cine galego. Xa vos digo, televisión, cine e incluso teatro, porque ten unha compañía. Por favor, María Bouza, hasta a cociña. Hola, María. Hola. Un placer terte aquí connosco. E para min, que eu tiña unha ganasa de poder vir aquí, porque ademais que veixo que fas unhas cousas riquísimas. Fais o que se pode. Sí, sí, sí. E teño así alguna pregunta, alguna inquietude, que bueno, creo que me vas perfecto. Poder resolver. Eu sin ningún problema. Pois nada, en canto me digas máis ou menos en que che podo botar unha má, poñámonos a elo. Pois eu tiña moita querencia de vir aquí falar contigo, porque veño un pouco como mamá, agora, en vez de como actriz. Teño dous fillos pequeniños, unha de 6 e un de 5. Claro, unha mamá o que quere que coman ben os fillos. Están ben alimentados, variación, pero teño un problema. O peixe. Cóstalles. Non hai maneira, xa provei de todo, incluso os pauciños, gustanlles moito as croquetas. Entón, fillo, os pauciños estes empanados, en canto se decatan que é peixe, nada. Imposible. Nada. Teñolles dito que o peixe que lles poñía que era tabeirón, pescado por Barba Negra, a no ver, Mar do Norte. Pero nin así, non? Nada, nin así. Non hai, por non moito hai que lle pintes o conto, non hai nada, maneira. Nada. Bueno, pois pues, o prato que che vou a plantexar hoxe, de feito, o tema que me estás comentando, seguro que moitas nais galegas teñen ese problema, entonces de paso que te axudo un pouco neste tema, a ver se lle vale a elas tamén. Pasa por aquí e che comento. Bueno, nos temos aquí unha pescada xa cocida. Ajá. Simplemente cocémola en auga cunha chisca de sal e un poquinho de aceite, como sería a maneira tradicional. Entonces, de que maneira lle podemos cambiar a textura, podemos embelecela de algún xeito para que eso, para que lle entre primeiro polos ollos e despois que lles guste tamén de sabor. Claro, entonces, eu claro. O que che propoño é facer un pudín de peixe, vale? Como esos clásicos pudins de cabracho que se fan polo País Vasco e tal, nós vamos a facer. Eu elexín a pescada porque tú sabes que é un peixe moi neutro, prácticamente digamos que podemos enmascarar o seu sabor. Que ten menos sabor. Exacto, aínda que siga tendo esas propiedades e vamos a seguir dando pois esos 100-150 gramos de peixe nesta inxesta que vamos a preparar hoxe, sí que ten un sabor moi neutro, entonces por pouquiña cousa que lle poñas se vai quedar tapado. Outra cousa que non lles entra aos rapaces é o tema das espinas. Sí, entonces, sí, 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 eu xa cando a cocín, sabes que son os lomos limpos, xa non sí. Teñen ninguna espina. Despois ainda o vamos a triturar, entonces ese tema xa o vamos xa, a... non teñen desculpa entonces, por aí tampouco. Polo sabor non, polas espinas tampouco. Non vai levar unha triste escama e aparte o resultado final está riquísimo. Bueno, entonces, pues, a ver se che gusta. Mira, temos por aquí primeiro a pescada. Para facer o pudín utilizamos a pescada, un pouquiño de nata, salsa de tomate para que lle dé ese ton rosado que recorda ese pastel de cabracho do que falamos, sí, vale? Sí. E aparte tamén lle aporta un pouquiño de sabor. E sobre todo os ovos. Os ovos son os que van, cando vai ao forno, van facer que cuaxe e que quede, digamos, como para entendernos como un flan, vale? Isto sírvese en frío, con unhas tostiñas, con un pouquiño de ensalada e queda moi, moi rico. Vamos a facer unha salsiña, porque os rapaces tamén son moito de moito, mollar e tal. Entonces, salsa, unha salsa moi, moi sinxela, que simplemente vai ser maionesa e azafrán en hebras, vale? Vai dar un pouquiño de cor e vai dar ese sabor tan característico do azafrán. E rematamos o prato cunha ensalada de rúcola. Ten ese toque ácido que os rapaces tamén lle soe gustar bastante, sí, estas ensaladas. É que completo, non? Peixe, sí, verduriña, claro, de todo, claro. Desto que me comentas, pois procuramos eso, que aparte de meterlle o peixe, pois que se acostumen tamén a tomar pois esas ensaladas, sí, hortaliza crúa, ese tipo de cousas, vale? Entonces, se che parece, vamos arrancando. Pareceme. Nos este pudín vámoslo facer o forno. Lógicamente, pois en un restaurante solerías facer nun forno a vapor. En casa, aínda que hoxe xa os empeza a ver, non é o normal ter fornos a vapor. No. Entonces vámoslo facer a maneira tradicional o baño maría, non? Ese molde dentro de outro molde que ten auga, e se coce polo sí, calor que lle dá a auga, non? Entonces a vamos ver, a subir a o cacharriño, porque o primeiro que vamos a facer é triturar. Voume remangar. Perfecto. Ti o que precises axuda, aínda que perdín algo de práctica que últimamente me teñen retirada.
ainda que cando podo, así, tamén, en plan, cando teño máis tempo, pois, sabes o que me sai moi ben? Dime. É unha cousa que aquí non... Son filla de emigrantes, entón, a fondue de queixo... Oh, que rica. Que rica, que rica, eso sí, pero para iso preciso tempo. Xa, entón... que moitas veces non o hai. Non, non. No. Bueno, no. Pues mira, vamos a ir empezando. Se che parece, vouche pasar esto para aquí e vas empezar cascando os ovos mentras eu vou limpando este... Cascos aquí dentro, sí, ¿verdad? Si, se queres, botasme aquí as cáscaras. Moi ben, moi ben. E mentres eu vou limpando o peixe. Isto tamén lles gusta moito facelo aos nenos, o de cascar ovos. Sí. Claro que si, os podo involucrar. Por suposto, na elaboración tamén, claro. Pois moito mellor. Eu creo que sí. Mira, xa vos decía antes que non ten unha sola espina este peixe. Entón, simplemente o que vou facer é retirarlle a pel. Vale, vamos deixar as pezas completamente limpas. Moi ben. Quitamos esa pel. E sempre mellor peixe que non teña un sabor... O sea, o peixe azul, por exemplo, non... O peixe azul para este tipo de puntillos non queda ben. Podelo facer tamén con rape, por exemplo, que queda moi ben. Rodaballo, pero bueno, eu son dos que penso que o rodaballo vámoslo comer nós planchadiños, sabendo como sabe, non? E non metelo a triturar, que casi é un pouco un delito, non? Casi sería, sí. E non, claro, claro. Es que xa temos o que é a pescadiña limpa. Mentras tú vas cascando eses ovos, son 7 ovos esta receita, de acordo? Sí. Entón, o que poder facer é integrar xa o peixe. Axúdaste con esta culleriña, se queres. Sí, moi ben, moi ben. Teño as más limpas, ¿eh? Bueno, entonces seguimos introduciendo pues, o peixe. Vamos a botar un poquinho de salsa de tomate. Vamos a botar un poquinho de nata. E despois ese punto de sal e pimenta típico, de acordo? Entonces vamos a aproveitar que vamos a deixar isto a triturar e vamos a resolver unha desas dúbidas dos nosos amigos desde a casa. Ah, moi ben. Esas pequenas dúbidas, truquiños, que nos, na medida do posible, todos os días intentamos resolver. Ollo que ten truco. A consulta de hoxe envíanola a Cristina, das Pontes. Cristina, pregúntanos como poder evitar quedar coas mans cheirando allo despois de cociñar. Contanos que mesmo pensou en pelar e cortar os allos empregando luvas, pero ten medo de levar un dedo por diante. En calquera caso, o que nos di é que está farta de que parezca que cando sae da cociña vai cazar vampiros. Bueno, este tema pasounos un pouquiño a todos, verdad? O tema do cheiro do allo. Sí que é verdad o que nos comenta ela do tema das luvas, inda que se utilizan guantes de látex, por exemplo, que se adaptan moito mellor as maus que os de fregar, sí que o allo desprende unha sustancia como gomosa que fai que sea moi difícil traballalos coas luvas, non? Entonces, bueno, hai unha técnica que se pelas ou picas unha barbaridade de allo, non é que funcione o 100%, pero sí que axuda moito a que non te quede ese cheiro durante tanto tempo nas mans. Por exemplo, cando estamos pois a pelar allo, unha das cousas que digo sempre é que o coitelo ten que estar afiladísimo por todo. Igual que cando falamos de picar cebola ou picar allo, canto máis afiado este o coitelo, menos breve, menos zume, solta o allo e vai facer que nos quede moito menos nos dedos. No caso de que xa teñamos os dedos completamente pringados, que tamén nos pode pasar, o que se adoita facer é abrir un grifo sempre en auga fría, vale, poñer as maus debaixo, pero sempre sen darlle movemento, non? Sen frotalas, solo deste xeito. Outra maneira que se comenta tamén é cunha peza de acero inoxidable, pois unha culler, un tenedor, non un coitelo, porque lavar as mans cun coitelo no medio é complicado, simplemente cunha culler, frotalas a modo de xabón. Vale? Deste xeito, o que fai é que se nos non frotamos demasiado, porque o preve do allo non penetra tanto na pel, queda de maneira moito máis superficial, e cando sae, cando pasa esa auga corrente, arrastra e non queda nas maus. Entón, probadeo, xa veredes como funciona, xa vos digo, traballando con allo nunha cantidad normal, vale, pero sí, funciona, tanto de maneira, fregando as maus, de maneira sin frotalas demasiado, simplemente estáticas debaixo da villa, ou, senón, unha pequena de acero inoxidable, de acordo? Dúbidas como esta, xa sabedes, o noso enderezo electrónico. Moi ben. Aquí va isto, xa ves, o colorciño que vai collendo, ese tono rosado. Sí. Botámoslle un pouquiño de nata, botámoslle un pouquiño de salsa de tomate, tomate frito, adoito utilizar eu para isto. Uh-huh. E agora o que lle vamos a facer é botarlle unha pizquiña de sal e un pouquiño de pimenta. Ya. Oye, bárbaro, estes avances, verdad? Estes cacharriños, mira que facelo a mano. Sí. Arreglan a vida. Home, dolle. Sí, pero vamos a poñerlle a tapiña primeiro para que non chegue o teito. Aí está, dalle un pouquiño máis. Nestes pequenos detalles... Dalle, sin medo.
o tema, o que falábamos antes da textura. Os rapaces queren texturas moi suaves, que non encontren prácticamente nada. Entonces trituramos sin medo, incluso se son moi, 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 moi repugnantes, poderíais incluso polalo, por si queda algo. Pero sabes que son ingredientes tan, tan suaves que o triturarlos ben quedan perfectos. Entonces, o que vamos a facer agora é metelo ao forno. Eu teño aquí o molde preparado. Fijaros, isto o típico baño María, non? Iría por baixo, que é a auga, e por riba, neste outro cacharriño, a nosa crema do pudding, non? Sí. Entonces, moitas veces o fallo que se fai é botar a auga primeiro e despois vas ao forno casi facendo malabarismo, non? Entonces, un xeito tan fácil como o seguinte. Primeiro botamos a nosa crema. Mira que ben. E é doado de facer, ademais, todo isto. Xa se veu que eu perdi un pouco a práctica, mira que querer revirar sen poñer a tapa. Entón, pues... témolo deste xeito, levámolo sin problema cara ao forno. Vamos a abrilo. Introducímolo na bandeja, sin ningún risco. Sacamos a bandeja un pouquiño. E agora é cando lle botamos a auga. E así non tes que... Claro, claro. Así non hai perigo de que se vaya auga por aí. Exacto, sempre que fagamos un baño María, polo menos ten que chegar o nivel da auga hasta a metade do cacharro que ten no seu interior, de acordo? Deste xeito, da mitade para arriba. Falamos de temperaturas, máis ou menos unhos 150 grados. E tempo vai depender moitísimo do ancho que lle des o teu pudding. Depende da forma que fagas e do tamaño que fagas, vai tardar máis ou menos. Algo deste xeito, que pode ter 2 centímetros, 2 centímetros e medio de ancho, pode tardar entre 45 e 50 minutos. Eu sempre digo o mesmo, cunha brochetinha, pinchamos no momento que salga completamente limpo, igual que se fai, por exemplo, cos biscoitos, perfecto, nese momento xa estaría. Deixámolo enfriar no propio molde e desmolda facilísimamente, de acordo? Vamos a preparar agora a salsiña do noso pudding. Entonces tiña por aquí unhos langostinos na neveira, vamos a introducir tamén. Entonces, tes aquí a maionesa, o que lle podes botar máis ou menos a mitad desas febras de azafrán que temos aí. Sempre azafrán natural estamos falando, vale? Hombre, claro que sí, ademais isto é ouro. De feito, en peso, están aí. Sí. Isto é unha delicia. Mira que cando ven xente de fora sempre, de Centro Europa ou así, sempre, mira, e quero llevar un poquito de azafrán, por favor. Moi apreciado. Sí, moi apreciado. E aparte, esta salsa, por exemplo, se a faz con un pouquinho de antelación, pois da mañá pa noite, ou incluso que pase unha noite por ela, dalle un sabor que aromatiza moitísimo. Claro que sí. Entón, vamos a botar tamén un chisquiño de mostaza, mostaza de Dijon. Uy, que ese toque a vinagre que lle queda moi ben. Eso, xa vai resultando unha salsiña agradecida. Ti crees que eu teria futuro de pinche? Bueno, hombre, de pinche de cociñeira. Sí. E botamos o langostino cocido. Ai, ben. Ai. O langostino. Daste conta que salsiña xa que temos salsiña, preparada en un momento, sí. E ademais que a maonesa, todo o que teña que ver coa maonesa, normalmente os niños... Entra a yerben, ¿verdad? Sí que lle se entra, sí. Perfecto. Sí. Así que, bueno, e os maiores tamén, Bueno, pois o único que nos resta da que saquemos o pudín do forno, xa temos a nosa salsiña preparada para rematar ao final, e vamos a facer a ensaladiña de rúcola, vale? Se tú ves que pois a rúcola non lle entra, podes utilizar algún outro tipo de ensalada, incluso estos mezclos de ensalada que veñen agora con tres ou catro variedades, van moi ben, senón berros, canónigos, hai que intentar buscar un pouquiño a que lles vaya. Eu, a rúcola ten un sabor así característico, ese punto ácido que lles suele gustar bastante. Sí, entón, sí, o que fago, esta ensalada, por exemplo, que vai esperar un chisquiño hasta que empratemos, botolle todo menos o vinagre, porque o vinagre o que actúa sobre a ensalada e o que fai que se caiga, non? Entón, simplemente botolle o sal, como ya acabo de botar, e botolle un chisquiño de aceite. Vale, deixo con este aceite, vale, que quede un pouquiño brillante. De acordo? E así non se cae. E xusto no último momento botamos esa gotiña de vinagre, ou se queremos pues, utilizar outro tipo de ácido,
eso xa un pouco xa tamén, limón, tamén no gusto exactamente, claro. Pois lima, pomelo, calquera cousa. Tamén podes xogar con vinagres diferentes, non? Que xa sabemos que hai moitos agora no mercado. Sí. E prácticamente, a esperar de que saia o pudín do forno, temos o tema listo. Entonces, xa que estamos falando de comida para nenos, eu penso que o cóctel que vamos facer hoxe é a base de froita fresca licuada, tamén unha maneira de meterlla, que non sei se é o teu caso, pero os rapaces... Non, os así, meus así. Comen froita, pero hai moitos que teñen dificultades. Pois, o noso cóctel, o noso preparado de hoxe, vai un pouco por ese camiño, de acordo? Estupendo. Misturado, non axitado. Podemos ir botando xeo, máis ou menos 3-4 pedriñas de xeo, sempre axuda, sobre todo, a que de frío e como é auga, a que licúe un pouquiño mellor. Tres. Antes de nada, o cóctel de hoxe, o preparado de hoxe, chámase fonsequerito, vale? Entonces empezamos co xeo, vas a engadir un mango, unha manga enteira madura, vale? Madura, lógicamente, como toda a froita, pero a manga, quizás, cando é ben madura e cando extrae todo o sabor, sí, non é un punto ácida incluso, uh-huh. Non? Ben, botamos de nata, eu penso toda? Que... Non, a mitad da que a temos aquí. A mitad da nata... Aí, máis ou menos. Ahí. Eu sempre cando fago este preparado utilizo nata para cociñar porque ten moita menos contido graso que a outra e aparte o que fai é que non vai montar. Se nos utilizamos claro. unha nata con moito contido graso, o que nos vai a resultar é unha crema casi montada. Nós o que queremos é que se xa de beber, claro, lógicamente. Claro, a nosa culleriña de canela, a cantidade que che resulta desa culler, aí, perfecto. Aí. Ralladura de limón. Ralladura. Vamos a utilizarla toda. É a ralladura de medio limón aproximadamente. Muy ben. Esto ten un aroma. Se cheira, ¿verdad? Pues ya verás o triturado. Uy, qué rico. Azúcar, dúas culleres. Dúas culleres. Esta como é pequeniña poderlle botar tres que non somos dulzos. Sí, e os nenos tamén. Venga, pois pues aí, perfecto. Podela poñer a traballar xa. Moi ben, esta vez sí que llevo poñer a tapa de arriba. Apretándolle ben, perfecto. Sabemos sobre todo a canela que lle dá ese toque de cor e ese graniño así marroncino que te queda moi ben. Mira, igual que se decía antes, como ten xeo e o mango ten que quedar ben licuado, podes lle dar sin medo. Ah, vale, eu encantada. O tema moitas veces, ahora creo que si xa podemos ahora, parar, xa. Moitas veces cando nos mandan engadir xeo en algunha destas, fixaste vos quinda, sí, quinda fai o ruido o xeo. Moitas veces mándanos engadir o xeo porque, lógicamente, a fricción xera calor. Non, entonces, se nós non lle engadimos nada de xeo, pode incluso resultar que queda templado, incluso. Entonces, sempre, axudarlle con ese pouquinho de xeo, vale, fai que, se lle tocas o vaso, está fresquinho, vale? Sí, sí. Ahora sí que tomo. Estou aprendendo un monte de cousas hoxe aquí. Bueno, que maravilla. Estamos, desde xa escollín aí unhas pañiñas ben con colorido e tal. Ademais, mira que casualidade, De que vai unha pequeña de xeo. Que lle gusta moito a nena, é verde, a cor favorita de André. Din no clavo logo, sí? Deches no clavo. Perfecto. Baixas mesas pañiñas para baixo, para que non se nos escape. Sí. Eso. A contiña xusta. Que boa pinta, eh? Pois pues aí que temos o noso combinado de hoxe. Moi ben. Vamos a deixar aquí un segundiño, rematamos o prato, como a todos os días, e despois probámoslo, de acordo? Eso espero, claro que sí. Aí. Xa unha gotiña de vinagre, una que é simplemente o que nos faltaba nada. Na ensalada. Opala, axa. Perfecto. Podelo integrar un pouquiño, mentre eu vou botándolle unha rúbrica aquí no prato. Ajá. ¿Ves? Vale. Eso é arte. El arte é morirte de frío, dicen por aí. Bueno, aquí temos o pudín. Se vos fixades, simplemente o que fixamos foi desmoldarlo, quitarlle un pouquiño os bordes, para pa deixarlo un pouco embelecido. E bueno, ten que estar temperatura ambiente, ou senón tamén frío, cunha noite de neveira, por exemplo, está moi, moi saboroso para verao. É un entrante que xa non só para enganar, entre comillas, os rapaces, senón, pois... moi, moi saboroso, xa verás cando probes que está moi, moi rico. Entonces, xa vistes, primeiro, pois unha manchiña desa reducción, como adoitamos a facer, e volle poñer un pouquiño da nosa salsa. Da salsiña,
que fixemos antes. Simplemente así un botoncillo, ajá, vale? Ajá. Entonces, aquí xa, o corte do pudín, pois pues, é un pouco, pois pues, a gracia que tille que herdar, ou un pouco, xogar, claro, en certo modo, non? Aí podemos... Eu, o que fago é cortar así mordadiños. Claro. E aí podemos incluso deixar voar a imaginación para que os rapaces... Sí, sí, exactamente. Sí, porque tamén se entra evidentemente pola vista. Moito, claro, moito. Que sí. En primeiro claro término, sí, sempre. Sí, sí. Vale, entonces, máis ou menos, pues, facemos así a colocación que ti vexes. E o que fago, pois, pues, cun pouquiño de ensalada, nesos oquiños que nos quedaron soltos, darlle un pouquinho de volumen. Ben. Que preciosidade. A parte do que vai estar. Rematamos deste xeito. Moi ben. Calquera diría que aí hai peixe, peixe, ves? Verdad? Así pues eso, que para... Bueno, sí. O sea, que dimos no clavo. Eu creo que sí. O tema que, sí, que falábamos, sí, antes, sí, non? Sí, sí, sí. Que estupenda. Non, sí, sí. Xa vou facer mañá mesmo... E unha vez que lles guste, que me axuden a preparar. Perfecto, sí. Mira, simplemente para rematalo, para darlle un poquinho de cor, eu teño aquí un aceite de perexil. Queres lle dar tú simplemente pasarlle un cordoncillo de adiante a atrás. Simplemente un toque. Ah, sí, un toque, a ver. Xu. Ti mira que sí, mal, sí, perfecto, mira. Perfecto. Ti mira, el hai cada quente que dedicarse. As cousas son como caian. Nada, nada, na cociña ten que ser Daniel. E eu que me dediquei a outras, as miñas cousas. Bueno, que che parece, María? Demos no clavo neste sentido. Eu creo que sí. Está... Eu creo que sí. Estou moi agradecida. Isto estou convencida que lles vai gustar. Bueno, María, moitísimas gracias por vir, por facer un oco na túa axenda. Estamos encantados da túa visita. E vos xa sabedes, convidados con María, trucos, todos os temas que facemos todos os días aquí en Ata Cociña. Graciñas. Thank you.